Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, esta audición do Patronato da Cultura Galega que conta co apoio da Xunta de Galicia. Damos primeiro a benvida a nosa compañeira Francis, que anduvo por España, bueno, por Europa, por alá arriba anduvo. Por España e Portugal, pouquiño. Bueno, ben toda contenta. Amigos, moito frío en Montevideo, 1 grado de temperatura, nublado, 11 grados será a máxima, e ao longo da semana irá subindo pouco a pouco, hasta o venres que chegarán as choivas. Bueno, hoxe é o Día do Pai. Queremos empezar por saludar a todos eses grandes homes da nosa vida. Da igual que sea un pai de sangre como que sea con outro lazo político. Sempre é ese ser humano que é pai e amigo, o seu abrazo é como un refuxio, e o seu amor a nosa guía. Todo sin pedir nada a cambio. Non hai bicos como os dun pai, inda que a veces pinchan. Vamos a empezar a audición. O 28 do pasado mes de xuño conmemoráronse os 88 anos do Estatuto de 1936. Cumplíronse tamén os 40 anos da chegada a Galicia dos restos de Castelao, con manifestacións convocadas polo Bloque Nacionalista Galego contra o que consideraban o secuestro do autor de Sempre en Galicia, traído ao cadaleito a hombros de aqueles que o mandaron ao exilio, escoltados por aqueles outros que durante anos perseguiron a súa obra no franquismo. Hoxe son outros tempos, amigos, pero Castelao sigue ali por parte de quenes o queren manter fechado no panteón de galegos ilustres, mentras que outros ensalzan a súa figura literaria, pero gochando a figura de ideólogo e político nacionalista. Mais este mes de xulio, mes de Galicia, trouxonos outra inesperada noticia. A Real Academia Galega, reunida en sesión plenaria, referendou a candidatura que será homenaxeada no Día das Letras Galegas o vindeiro ano. As protagonistas serán as mulleres. Esas mulleres desplazadas históricamente pola sociedade patriarcal.
as cantareiras e a poesía popular oral. Serán a excusa perfecta para brindar honores a todas as mulleres que mantiveron durante siglos a nosa música e a nosa lingua dentro dos círculos familiares e da veciñanza. Esas mulleres que foron transmisoras desas coplas aprendidas na salla da aboa, como decía Luisa Villalta, homenaxeada este ano. Aínda que a Real Academia Galega particularizou este homenaxe a un fato de mulleres como as pandereteiras de Mens, esta elección non deixa de ser unha merecida homenaxe a todas esas outras mulleres que Antón Santamariña recolle no seu cancioneiro popular galego en 7 tomos. Dende sempre en Galicia queremos fazer pública a nosa homenaxe ás tocadoras e cantareiras da nosa colectividade, como Gumersinda Rodríguez de la Fuente, ou as pandereteiras e grupos folclóricos como o Son da Ruxideira, que dirixe esa entusiasta e sempre disposta Lorena Beco, agora directora do Grupo do Obradoiro de Baile do noso patronato. Pero tamén a tantas mozas e nenas que compoñen os diversos grupos de pandereteiras da nosa colectividade, tanto no Valmiñor como en Alma Galega, no Centro Galego, a Casa de Galicia, etc., etc. Para todas elas, estará dedicado este 17 de maio do ano que ven, cando o Día das Letras Galegas faga máis populares e conocidas as nosas coplas, na compaña das 12 pandereteiras da nosa colectividade. Elas son merecentes de esa honra, inda que non salgan na foto oficial. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe. Arcen desos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceibe, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Somente a nosa terra abona a túa semente, chorima ti si es nosa, fúchelo e seralo sempre, fúchelo e seralo sempre. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe, e en la flor dos galegos, pros de onte, pros de hoxe. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, neste mes de Galicia, mes de Santiago, mes da patria galega, ou como queiran decirlle, temos o gusto de estar recibindo o presidente da Federación de Asociacións Galegas no Uruguai, director do Seminario Se Dice, o noso querido amigo Martín Rodríguez Caridad. Para se vostedes teñen mandarlle algún mensaxe ou algunha pregunta a Martín Rodríguez Caridad, que está aquí con nós, pode facelo polo teléfono 092 001 232, porque aí está Francis recibindo as súas mensaxes. Martín, gracias por estar con nós, Bos días, Toni. Un placer estar aquí sempre en Galicia. Un meu saúdo a esa audiencia tan seguidora que sempre tes. Bueno, estamos no mes de Galicia. Contanos algo, como van a ser as actividades do Día de Santiago, do Día de Galicia. Ben, o mes de Galicia é o mes donde a Federación de Asociaciones Galegas ten a súa maior actividade, que é unha actividade feita con as institucións que a compoñen. E temos a sorte de poder reunilas en este mes a todas e que todas participen dos actos que se fan. Xa o primeiro foi o pasado domingo 7 no Cementerio Central, feito con o Patronato da Cultura Galega, que foi de memoria, en lembranza dos galegos mortos aquí en Uruguai. Foi un acto moi sentido e que ten xa moitos anos que se ven facendo, cerca de 60 anos, según teño entendido. Que máis actos hai? Ben, o próximo acto vai ser o domingo 21, que vai ser no Centro de Gallega, que é o xantar de Irmandade, que reúne xunta toda a colectividade. Aí faise entrega do galardón que a Federación entrega todos os anos a unha personalidade distinguida que haxa feito algo por Galicia e a súa colectividade no Uruguai. Neste ano? Este ano tocouse ao doutor Carlos Subillaga. Ah, que ben, que ben, merecido, merecido. Moi merecido por o seu traballo, non de agora, senón de onde tamén hai moitos anos que podo remitirme aos anos 40, 50, que comezou o seu traballo na época da posguerra, da Guerra Civil Española, con traballos que tiñan que ver co exilio aquí en Uruguai. Frecuentaba, tiña contacto con xente do Centro Republicano Español, por exemplo, e logo coa colectividade galega que se interesouse de gran maneira, fundou o Departamento de Estudios Gallegos na Facultade de Humanidades e Ciencias naquel intre. De aí en máis foi sempre un referente da nosa cultura ao mellor nivel, podemos decir.
É certo, é certo. O patronato estás traballando últimamente moito cos nenos da Escola Galicia. Constame que ti tamén tes interés en que os nenos se acheguen ás institucións galegas, non? En este mes de Santiago tamén vas a contar cos nenos, non? Así vai ser. Eso vai ser o mismo día de Galicia, o día de Santiago Apóstol, o xoves 25 creo que é. Sí, aí van a participar os nenos de quinto ano da Escola Galicia. Xa temos feito todos os trámites para que así sexa. Bueno, vai ser na Plaza Galicia. Van a participar tamén autoridades. En fin, vai ser un acto moi bonito ali. Os nenos van a cantar porque coñecen ben o hino galego. Sí, claro. Vamos a levar algúns gaiteiros, algún corpo de baile. É un día complicado porque coincide con un día hábil. E vai ser ás 11 da mañá. Non é fácil, non é doado levar xente a esa hora. Pero o vamos a facer, van a vir algunhas autoridades municipais e diplomáticas, por suposto. Claro. En fin, a Escola Galicia é algo que nós todos temos que apoiar porque non é só o nome o que a distingue, senón o traballo que desenrolan sempre en favor da cultura, en pro da cultura galega. 180 nenos, 180 nenos. É unha escola de tempo completo. Da mañán á tarde pasan ali o día. Non sei se estivemos algunha vez, as institucións tamén, o patronato en especial ten algunha actividade próxima a facer con eles. Se merecen eles que nós nos preocupemos de que manteñan ese fervor por la cultura galega. Martín, a Federación, temos aquí unha muller realmente moi activa que é Elvira Domínguez, ¿no? Como delegada da Xunta de Galicia. Cales son as inquietudes actuales da Federación no que ten que ver coa Xunta, co Goberno de Galicia? Ben, temos un contacto moi frecuente e moi intenso con Elvira Domínguez. Elvira Domínguez podo decirte que é como se fora unha institución, unha asociación máis da nosa federación que contribúe de forma continua coas nosas actividades con apoio e inclusive tamén que concurre ás nosas reunións. Fala e actúa como se fora... Vai a reunións da federación tamén, sí? Vai ás reunións da federación. Sempre invitamos e sempre ven. Que ben. Unha característica que ten é que compre con todos os actos que se fan nas institucións, non falla a ningún. O sea, sinte o rol que desempeñe e ten sempre ese momento de atención para todos, preocupándose do acontecer en cada unha das institucións. O que ten que ver coa federación nos apoia en moitísimos aspectos, en contactos con autoridades que ela chega mellor que nós. Nestes actos que imos a facer agora neste mes de Galicia, ela ten moito que ver e moita participación tamén. Martín, vamos a cambiar de tema porque vamos a tocar un tema un pouco urticante. O problema dos números para sacar o pasaporte. A Federación está estudiando algo ou pensa en facer algo ou falou con alguén ou dai do consulado, porque moita xente dice que quero sacar o pasaporte e non hai números, non hai forma de conseguir números. Está desenterados de que sucede eso, non? Eso sucede. Ao semanario se dice, chégame notas de protesta justamente. Como aquí tamén, sempre en Galicia. O que está ocurrendo é que España está lo que chaman a inmersión digital. Claro.
Entonces todo o trámite faise a través de un teléfono, ordenador, unha computadora, Claro. e para agendarse para unha cita para renovar ou sacar o pasaporte, a senda está en España. Claro. De ala escriben. Ahora, a diferencia horaria é moi importante, hai que levantarse, que madrugar ás 2 da mañá. Pero comentaches con xente do consulado este problema algunha vez? Sí, é unha preocupación permanente da cónsul Victoria Escola, que sabemos positivamente que ten esa gran preocupación, non somente ela, senón tamén o CRE. Nós, como federación, hemos transmitido tamén ese problema, o mismo a Federación de Instituciones, o sea, todos os puntos referentes da nosa colectividade teñen esa preocupación. Martín, outro día, mirando a televisión de Galega, picounos un pouquiño o bicho do orgullo a ver aos nenos, a ver esas escolas abertas que foron do Uruguai e máis de outros países, non? Pero dá gusto, non? Que mostren en Galicia o que realmente se fai, porque non só foron a bailar o que aprenderon en Galicia, senón o que levaban de atrás. Claro, Escolas Abertas é un moi bo programa da Xunta de Galicia que ten por fin o manter as tradicións, a música, a danza, a cantareiras, percusión, traxes tradicionais, todo o que ten que ver con a cultura nosa tradicional galega. Para eso teñen que formar xente, porque os tempos corren e os profesores teñen que irse renovando. Ese é o motivo, non solamente renovando, senón tamén perfeccionarse os que temos. Claro. Entón, todos os anos, un grupo de todos os países onde hai inmigración galega, pero vamos a ter en conta en Uruguai as institucións que teñen conxuntos de danza, pois mandan a seus representantes a estas escolas abertas onde se perfeccionan. Onte tivemos o placer de ver en Luar, na televisión galega, a nosas con orgullo, verdad? Con orgullo, porque ademais que sí, que daba impresión de estar ali. Ademais o fixeron moi ben. Fixeron moi ben. Falamos de candareteiras, falamos de pandareteiras, ocurríseme que se podía, coas nosas pandareteiras, e a propósito do Día das Letras Galegas dedicada a ela, facer unha especie de festival. A Federación podía facer unha especie de festival coas pandareteiras e cantareiras que ten na colectividade. É unha boa idea. Verdad? Hai case os centros que teñen grupos de tradicionais teñen cantareiras. Hai un especialmente que é o orgullo que teñen Morgadanes, que fai anos que teñen a grupo de cantareiras. Ese grupo e o grupo de baile de Morgadáns se fusionaron co grupo de Valmiñor, o Airiño Zobal. Eran moi unidos, non? Eran moi unidos. Eran moi unidos, sí. Aparte deso, temos tamén a banda de gaitas Irmandade, que dirixe Carlitos González. Dá gusto ver a súa filla, Delfina, con unha nena de poucos anos, ver como toca esa pandereta e como canta galego. Claro. Se ven, os grupos de cantareiras son case todos de mulleres, de rapazas principalmente. Hai tamén homes que cantan, que cantan moi ben. En fin, creo que ten bon futuro aquí en Uruguai esa actividade. Van desaparecendo institucións en Uruguai? Non sei, todo un tema. Hai institucións que se aceitaron
no correr dos tempos. A pandemia tamén tuvo moito que ver, non? Quen? A pandemia. A pandemia, xa antes da pandemia tiñamos nós a propia pandemia nesas institucións. Sí. A bioloxía corre a edade nosa. Claro. Tamén. A bioloxía non perdona. Fai falta un recambio, claro, nas institucións que non se está dando. Os motivos son moitos, pero o cambio das novas tecnoloxías, especialmente dos celulares, cambiaron as costumbres. As nosas institucións, a nosa migración, nosos emigrantes viñan xoves, tiñan que xuntarse en algún lado, fundáronse moitos clubes, pero era máis ben sala de festas. Claro. Foron poucos, contamos, sobran os dedos dunha man, que tiveron esa visión de futuro de crear algo que pudiera seguir con súas actividades. Foi o caso do Centro Gallego, polideportivo, Valle Miñor, que tamén se orientou en ese sentido, e hoxe teñen unha actividade importante. Martín, o tempo é ouro e na radio moito máis. Pediríache como presidente da Federación de Asociacións Galegas no Uruguai o teu mensaxe á colectividade galega neste mes de Galicia. Ben, o mensaxe é sempre manter ese vínculo noso con Galicia, coas súas tradicións, coas súas costumes, coa súa cultura, que é o que nos identifica, o que nos mantén unidos, e moito ten que ver o apoio que lle den as institucións galegas aquí en Uruguai. Nos, desde a Federación, tratamos de que ese achegamento sexa constante e traballamos moito pola unión de toda a colectividade e neste mes de Galicia, por exemplo, todas as institucións participan, pero é importante a participación da xuventude que se está dando en moi boa forma. Gracias, Martín, por a túa presencia aquí sempre en Galicia. Fixemos de madrugar un pouquiño con este frío que fai, pero bueno, é o mes de Galicia e algo hai que sufrir todos, non? Como non? Ha sido moitas gracias por darnos esta oportunidade. Moitos anos tamén neste 74 que veñan moitos máis para sempre en Galicia. Moi ben, moitísimas gracias. Foi Martín Rodríguez Caridad, presidente da Federación de Asociacións Galegas no Uruguai. Vamos coitar ao grupo A Roda. A raíz do toxo verde, moi mala de arrincare. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Ai la la la, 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 ai la. Sei dun niño de un carrito, sei dun niño dun carrito na cabeza dun repolo. Deron as mozas con él, levaron cañoto e todo. Deron as mozas con él, levaron cañoto e todo. Ai la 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 la, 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 ai la. Unha vella dixolle a outra, unha vella dixolle a outra polo bura toda porta. Ti goberna túa vida, que a miña nada te importa. Ti goberna túa vida, que a miña nada te importa. Ai la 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 la, ai la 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 la.
compañeros. Deixelle un brazo de fora, deixelle un brazo de fora, pra que tocar os bandeiros. Deixelle un brazo de fora, deixelle un brazo de fora, pra que tocar os bandeiros. Ai la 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 la, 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 ai la. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, vamos ahora a cas novas. Empezamos por esta que é moi importante. As universidades contarán cunha aplicación para aprender galego. Así é, a plataforma Contratos de Galicia recolle a licitación dun contrato da Universidade de Santiago para o desenvolvemento dunha aplicación web para a aprendizaxe da lingua galega. A proposta se enmarca no proxecto do que participan as 3 universidades galegas. A ferramenta, deseñada para aprender galego a partir do castelán, artellará os seus contidos en módulos formativos a niveis de aprendizaxe. As diferentes actividades interactivas integrarán texto e imaxes e informarán as persoas usuarias dos seus avances. Entre as actividades da aplicación están identificar palabras ou textos a partir de audios e imaxes, traducir unha secuencia de texto, completar secuencias escritas, responder preguntas relacionadas cun texto ou relacionar palabras equivalentes nos 2 idiomas. Outra nova máis, a obra de Seoane volve a saír á luz na súa fundación. A obra de Luis Seoane volve colgar dun xeito destacado das paredes da fundación que leva o seu nome na Coruña. Este mércores abriu na institución a exposición Luis Seoane, Identidade, Memoria Histórica e Movementos Sociais, que durante un ano amosará máis de 50 pezas en distintos formatos pertencentes aos fondos propios da Fundación Seoane. En Seoane conviviron os postulados de vanguarda europea e reivindicación da historia tradicional e identidade galegas, a arte, a cultura americanos, o compromiso político e a incorporación de Galicia aos postulados de modernidade, explican dende a Fundación. A produción editorial de Luis Seoane, fundamental na súa andaina como artista e divulgador cultural, está presente na exposición. A Xunta confirmou o acollemento de 26 menores migrantes chegados do colapsado sistema de protección de Canarias. Ao chegaren a Galicia, quedan baixo tutela da Xunta en centros residenciais. O máis frecuente é que o acompañamento vai ligado á formación básica para o emprego, a través de proxectos como o programa Mentor, que traballa con mocidade tutelada e extutelada. A realidade é máis complexa para menores de 16 anos, o seren derivados a centros escolares. O factor socioeducativo é o gran ausente do sistema educativo galego. A acollida funciona moito mellor con formacións orientadas ao ámbito laboral e que facilitan que os menores estabilicen a súa situación. O peor inimigo que teñen os menores migrantes que chegan a Galicia é a ignorancia, o descoñecemento en torno ás súas realidades. Así, por exemplo, cando un rapaz cun itinerario migratorio destas características comeza a traballar nunha empresa, adoitan virar
no mellor embaixador que pode haber para romper calquera estigma. Claro que sí, bueno, unha desgracia, non? Bueno, aumentan os divorcios en Galicia. Cuide a parexa, cuiden as parexas. Contánoslo. Galicia está por enriba da media nacional en divorcios. Registrou Galicia 4.495 divorcios e separacións no ano 2023, o que supón o 1,35% máis que un ano antes, segundo os datos publicados este xoves polo Instituto Nacional de Estatística. Esta cifra contrasta coa contabilizada a nivel nacional, xa que no total de España os divorcios e separacións alcanzaron un 5,26% menos que en 2022. Os matrimonios disoltos por divorcio tiveron unha duración media de 16 anos, similar a do ano anterior. O 32% dos divorcios producíronse despois de 20 anos de matrimonio ou máis. Pois aí teñen ustedes. Vamos a escoitar as cantareiras do Berbés. Direito unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Direito unha laranxiña, isto Ourense a Pontevedra. Adeus miña laranxiña, como te pos amarela, como te pos amarela. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. Agora tamén por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril. Por debaixo da ponte as pernas che vi. Miña nai tiña, como miña nai ninguna. Miña nai tiña, como miña nai ninguna. Que me quentou a cariña, coa caloriña da súa, coa caloriña da súa. Ai la lelo, ai la lalo. Por debaixo da ponte vironche pasar as pernas María, viñas de lavar, viñas de lavar. A cara tamén por debaixo da ponte da vía do tren, da vía do tren, do ferrocarril. Por debaixo da ponte as pernas che vi. Direito un limón a rolos, na túa porta parou. Direito un limón a rolos, na túa porta parou. Se o limón quedou prendado, que fará que no tirou? Que fará que no tirou? Ai la lelo, ai la lalo. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta laranxa madura, tanto limón polo chan, tanta rapaza bonita, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man, sen lle poder meter man. Tanta laranxa madura, tanto limón polo chan. Bueno, vamos agora a colectividade, Francis. As novas da colectividade temos, como xa dixo o noso amigo Rodríguez Caridad,
O domingo 21 teremos o xantar de Irmandade da Federación de Asociaciones Galegas e neste xantar a Federación fará entrega do recoñecemento castelao a Carlos Subillaga Barrera, que ben merecido o ten. Sí, por suposto. E o domingo 28 será o acto na Praza Galicia e logo camiñarase ata a Catedral para a misa en galego que, como os nosos socios e nosos amigos saben, o patronato ven organizándoa desde a década do 60, a misa en galego. Perdona un momentiño, Martín, e aí cando se vai poñer a placa aos 300 anos da cidade de Montevideo? Domingo 28. O domingo 28. Sigue, Francis, sigue, continúa. O domingo claro. 28 por los 300 anos de Montevideo. Claro. Que ben. Que ben, non? Non o sabía. Por eso. Temos as novas do patronato. Contame. Nas novas do patronato, o primeiro para dicir, antes de entrar no mes de Galicia, é que o vindeiro martes, o martes 16, ás 7 da tarde, farase a reunión do novo grupo de viaxe Galicia 2026. Non me digas que te vas a anotar xa. Voume anotar, como ti ves. Acabas de chegar e xa marchas. Pero no ano 26. Sei, faltan 2 anos aínda. Ti sabes que eu, para ir a Galicia, sempre estou pronta. Moi ben. Así que, pois, todos aqueles que estén interesados en viaxar a Galicia, en reencontrar con súas raíces, a reunión será o vindeiro martes 16, ás 7 da tarde. Agora tamén temos que dicir que retomamos o contacto coa Escola Galicia. Cos nenos da Escola Galicia, que, como dixo Rodríguez Caridad, son unos nenos encantadores, moi ben educadiños, e que teñen a Galicia no seu corazón, porque eu lémbrome que fai uns poucos anos, ou quizás non tan poucos xa, eles fixeron co libro de... Sí. Co libro de Cristar, ¿no? De noso amigo Cristar, ¿no era? Antón Cristar. Fixeron a vida de Cristar, representaron a vida de Cristar dunha forma maravillosa. Retomamos o contacto cos nenos, será vía 2 obradoiros, o contacontos e máis o obradoiro de óleo. Cada mes visitaremos a escola e despois farase un conto e despois dese conto os nenos van a debuxar con a referencia a ese conto. Óleo coa dirección dos alumnos do Obradoiro sobre o conto que escoitaron. Xa fíxose unha actividade que foi Nené neste mes, foi moi removedora para ela, para o Obradoiro, e os nenos se prestaron moitísima atención, debuxaron todo o que ela contou. Vai ser unha actividade moi linda que repetirase todos os meses. E despois os nenos tamén concurrirán ao patronato e farase unha merenda, uns contos. Cos pais. Sí, invitamos os pais tamén. Claro, moi ben. Así que vai ser unha actividade que vai estar moi linda. E agora sí xa entramos nas actividades do mes de Galicia. O 25 de xullo, o Día da Patria Galega, teremos unha conferencia que dará o sociólogo Rafael Rey, que estivo aquí na edición, con respecto ao día, a significación do Día da Patria Galega. E o domingo 28 teremos a misa en galego na Catedral. Tamén estamos organizando un ciclo de cine Mestre Mateo no día
este sábado, exhibiuse a primeira película do ciclo, que foi Matria, unha película multipremiada, moi interesante. O público respondeu moi ben, foron varios socios, amigos, con unha concurrencia moi interesante. A segunda película será no mes de agosto, que xa o avisaremos con tempo suficiente. Bueno, vamos a música? A música? Pois vamos a escoitar a Lucía Pérez, Na miña pel. Creo no amor ese que todo cura, creo na vida que todo me dá, creo nos meus soños como a punta dun collo, como arma perfecta. Que non é algo imposible, que das costas broten alas que nos fagan voar, que a muller que cae se levanta, limpa calquera tormenta e a néboa espanta. He de buxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo pra que o fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo pra que o fondo chegue. É sentir cando a vida foi quebrando, que é preciso xuntar todos os pedazos, que me dera que o tempo non fose un raio cando a vida repousa, mesturar o filo da navalla, a espada e a parede coas ganas de verte. Vou deixar na terra esta semente, vou seguir labrando a vida, chova, neve ou vente. He de buxar un rastro de luz por se quedou sen memoria, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo pra que o fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo pra que o fondo chegue, que a vida é un suspiro, que a vivir aprendese vivindo, que todas as mulleres que levou na miña pel canten desde o fondo pra que o fondo chegue, canten desde o fondo pra que o fondo chegue, canten desde o fondo pra que o fondo chegue. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre.
atendido por la familia Cousillas, desde Galicia para todo Montevideo, en 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre, teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, como sempre anda cargada de papeles, olvidouselle, traspapelouselle unha noticia. A ver, Francis. Non, es que sin de dicir que o día 25 de xullo, despois da charla que dará Rafael Rey sobre a significación do Día da Patria Galega, teremos unha queimada. Ah, caramba, olvidábase esa. Olvidábase a queimada que tanto que a pide Juan Antonio a queimada. É que tanto ten que ver con Galicia, É ademais. que tanto ten que ver con Galicia, esquecín de dicilo. Bueno, amigos, no Corruncho de hoxe temos unha moi simpática nota que ten que ver co fútbol uruguayo. É que ven moi ben neste tempo. Ven moi ben en este tempo da Copa América. Envíanola desde a Coruña, Xosé María Monterroso, que agradecemos sempre esta atención que ten con sempre en Galicia desde que naceu casi. Bueno, vamos a ler ya. Titulou así: Outro centenario digno de lembrar. Vamos alá, Francis. O 9 de xuño de 1924, como sabe todo uruguaio amante do fútbol, é dicir, case todo uruguaio, prodúcese a fazaña celeste, cando o Uruguai, gañando 3-0 a Suíza, na final do Campeonato Mundial de Fútbol de Colombes, en París, no marco dos Xogos Olímpicos dese ano, se proclama campeón mundial. Queda para outros averiguar os pasos do combinado por Galicia. O asunto é que hai unha fotografía dos equipos de fútbol uruguaio e coruñés, o celeste e o branquiazul, entremesturados, datada na cidade herculina o 4 de maio de 1924, pouco de un mes antes de Colombes. Entre os futbolers destaca pola cor, e claro, la merveille noire do galeguísimo apelido José Leandro Andrade. O conto foi así. Desembarcado o equipo en Vigo, e non está de máis lembrar que 6 meses atrás, en novembro de 1923, o dúo Gardel-Razano fixera a súa entrada en Europa polo mesmo porto de Vigo. O equipo, xa na cidade de Vigo, dicíamos, gana ali 2 partidos. Logo, xoga na Coruña outros 2. O primeiro, o 2 de maio, facendo o saque de honor o cónsul Casal e impóndose Uruguai por 3-2. No segundo tempo, o citado día 4, tamén o gañan os charrúas por 2-1. Contame máis. A partir da creación, en 1946, do trofeo Teresa Herrera, que homenaxea o nome da filántropa coruñesa, impulsora do primeiro hospital de caridade, fins do século XVIII, serán diversas as ocasións en que visitarán a Coruña os 2 grandes equipos celestes, desde 1958, en que logra o trofeo o Club Nacional de Fútbol, como o gañará o Club Atlético Peñarol en 1974 e en 1975. O sea que se repartiron, sigue. Igualmente, desde os anos 80, foron varios os futbolistas uruguaios presentes en sucesivas formacións do Real Club Deportivo, o Depor, de Martín Lazarte a Munúa, pasando por Abreu, Manteca Martínez, Pandiani, Stoyanov e Taborda. Mais antes, ben antes mesmo, nos primeiros 50,
tivemos formando na chamada Orquesta Canaro do Dépor o uruguaio Dagoberto Moll, ata hoxe habitante da Coruña, a piques de cumprir os 97 anos, e figura habitual nas rúas da cidade, con quen, di Monterroso, tivemos ocasión de falar máis dunha vez. Que les pareceu a nota? Estupenda, non? Maravillosa esta notiña. Moi simpática. Moi simpática e moi ben centrada na historia, verdad? Moi ben centrada na historia e moi oportuna nestes moi tempos que Uruguai gañou a Canadá. Sí. E consagrouse no terceiro posto. Bueno, pois, mellor así. Unha canción por Xía. Ando a pedirlle a vida luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Ando a pedirlle a vida luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pídolle, amiga, que a flor do corazón se peche sempre odio e a vileza, e que se abra o amor a sinxeleza, ao latexar sincero da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate, pois co decorrer dos anos aprendí como podo vencer neste combate, amando a vida que ela me ame a mí. Bueno, amigos, van cerca da carón das 10 da mañán, acabouse o noso tempo. Saludar a todos os pais de Montevideo e do mundo. Pero recórdolles que hoxe ás 4 da tarde, dende Alemania, final da Eurocopa entre España e Inglaterra. Ojalá que gane España, a ver se así son capaces de devolvernos o peñón. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.